diferentes iniciativas e aprobounas por unanimidade, solicitando a construcción do dique flotante, solicitando a SEPI que encargase o dique flotante para os teleiros de Navante na área de Ferrol. Vostede mesmo na campaña electoral das eleccións xerais visitou Ferrol presentando sendo os traballos do Colegio de Enxeñeiros Navais e Oceánicos no que determinaban que a construcción do dique era un negocio rendível e vostede mesmo afirmaba que ese dique era unha oportunidade para Ferrol en Navantia. Se hai unanimidade no campo político, tamén hai unanimidade no campo sindical. As asociacións sindicais de Navantia que están a mobilizarse estes días denuncian que no último medio ano perderonse na comarca, na ría de Ferrol, no astelero, máis de 700 empregos na industria auxiliar, que ao longo deste ano podríase perder máis de 1000 postos de traballo e entenden que a construcción do dique é unha demanda urgente que permitiría ter traballo durante máis de 2 anos a case 1000 persoas e posteriormente que o Departamento de Carenas empregase a 600 persoas de maneira indefinida. O día 6 deste mes de febreiro, o presidente da Xunta, acompañado por vostede mesmo, visitaban, tiveron unha entrevista co ministro de Industria, o señor Soria, demandando o dique flotante. Xa que hai unanimidade no campo político, xa que hai unanimidade no campo sindical, xa que esta é unha empresa pública que depende dunha decisión política da Administración do Estado, neste caso do goberno do señor Aznar, entendemos que non hai problema ningún, o único dificultade é saber exactamente cando se vai contratar o dique. Nese sentido vai a pregunta, cando a SEPI vai encargar a Navantia, en que data lle vai encargar a Navantia a construcción deste dique flotante que todos e todas demandamos, no ámbito político e no ámbito sindical. De momento, máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o conselleiro de Economía e Industria. Teño unha novedad para usted que lle vai a gustar. Rajoy asegura que resolver a crisis do sector Nova Galicia esta mañán no Parlamento. Xa lle me gustaría a min, xa me gustaría a min escoitar que o seu presidente amigo que apoiaron durante 6 anos dixera o mismo. Pero mire, tamén a Xunta está a defender os intereses do sector naval galego e o naval ferrolán é unha das prioridades deste executivo. O primeiro que teño que recordar para que non se esqueza é que este é un astelero público. E o goberno é plenamente consciente da necesidade de dotar a Navantia de carga de traballo que asegure o mantenimento do emprego. Non teño dúbida. O futuro a compañía está en xogo, lo sabemos, e apoiaremos todas as alternativas que impulsen a súa consecución. Miren, o contexto do sector está cambiando totalmente, por moito que non o quera escoitar. As relaciones con o goberno central, o propietario do astelero, teñen mudado 180 grados. Os intereses do sector naval en este momento están escoitados e téñense en consideración. E, desde logo, se algunha vez houve unha oportunidade, esta é a oportunidade para dar os pasos na boa dirección en relación con Navantia. Este goberno, desde logo, como usted reconoce, imagínese se temos mérito, para que usted o reconozca, é o que ten presentado o estudo económico técnico elaborado polo Colexio Oficial de Enxeñeiros Navales e Oceánicos de Galicia. Non se olvide que a petición é desta consellería. Ninguén antes ten tomado de xeito tan serio a iniciativa, nin ten presentado un estudio tan serio e tan riguroso, incluso con a oposición do goberno de España. Como xa manifestei en outras ocasións, esta consellería, este goberno, está aberto ao diálogo, pero que puso encima da mesa o estudio fumos nós. Como saben, o remitimos a esas propostas, ese estudio, as propostas, a SEPI. Antes, cando os dirixíamos ao goberno central, había silencio e desprecio. E agora, como poden comprobar, as cousas teñen mudado. Xa podemos reunirnos con o Ministerio de Industria. Xa podemos tratar cada a cara os asuntos que preocupan a todos os galegos. Pero sabe qual é o seu problema? O seu problema é que esperaban que con o novo goberno tuéramos incoherencias. Esperábamos que todo polo que estábamos a loitar o mudáramos porque temos un goberno amigo. Están equivocados. Van a errar outra vez. Mire, o máis importante é a recuperación da capacidade productiva e do emprego. De rogo que estén máis atentos a eso que a coordinación con o goberno central. Como usted sabe tamén, nos diriximos ao presidente da SEPI, recén nombrado, despois de 4 anos sin facer nada, recén nombrado, defendendo a construcción do dique flotante. E mire, seguramente esta mesma semana tendré a oportunidade de falar con él directamente sobre este tema. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Réplica do señor Branco Parga. Moi ben, señor conselleiro, pero como dín en castelán, de lo mío nada. Claro,
Eu preguntei en que data. Eu puso xese medallas, o informe meu, tal, concretamente, que data é algo tan sinxelo. Estamos de acordo aquí, aprobámoslo aquí, aprobou no Partido Popular. Aprobámoslo todos. Aprobouse en Madrid a iniciativa tamén do BNG en Madrid, no Congreso dos Diputados e Diputadas. Están de acordo? Donde está o problema? Porque o do goberno, mire, tiveron tempo de tomar medidas. Este goberno, que antes dixen andar por Rol, foi un tema, un lazo, é Rajoy, pero bueno, non, a diferencia non é grande, máis ao lado físico, claro. Pero este goberno tivo tempo, xa, o goberno, refirmo ao goberno do Estado, tivo tempo de tomar decisións que van contra este país, na economía deste país. Tivo tempo de suprimir as primas do sector das renovables, que vai na linha de flotación do que é o concurso eólico de Galiza. Tivo tempo de anular o plan de infraestructuras do plan de carbón, que tamén afecta a dúas comarcas de Galicia, e vostedes non deixaron nada. Se tivo tempo a tomar medidas negativas, estamos dicindo que tome unha medida positiva, que diga cando a SEPI vai contratar o dique. Non lle digo que me diga que é mañán en pasado. Vai ser en marzo, vai ser en abril. Digo yo para trasladar tranquilidade e confianza á comarca de Ferrolterra, que quere ver un futuro no sector naval. Eu non lle digo que o que vostedes fixo, non fixo, as medallas xa pon vostedes só. Non lle fai falta a vo, xa lle pon vostedes só. E a mí iso é, cada un fai así, vostede gusta ese mérito, a mí iso me preocupa, respeto yo. Pero como conselleiro, a ver se entramos o tema, como conselleiro, en que data a SEPI, en que data a SEPI vai encargar o astreiro de Navantia FN Ferrol a construcción de dique frotante? Podemos saber a data, señor conselleiro, ou seguimos na incertidumbre? Mas nada, moitas gracias. Moitas gracias. Réplica do conselleiro de Economía e Industria. Esto sé que es bastante difícil que las cosas se tomen con seriedad y con rigor y honestidad. Va a ser un poco serio. Miren, en los últimos cuatro años, o sea, gobierno amigo, ese que apoyaron, no hizo absolutamente nada por buscar, no solo dique flotante, sino ninguna carga de trabajo para ese esteleiro. Por eso solo ten carga de trabajo hasta octubre, no será responsabilidad de nuestro gobierno. Su gobierno amigo ni siquiera hizo o sexto, ni siquiera ese, de definir técnico y económicamente o que ahora, remarco, ahora, por casualidad ahora, é extremadamente urgente e en un mes, en menos de un mes, hai que tomar una solución. Algo que non se fixou absolutamente nada en cuatro anos. Seamos serios dunha vez, home. Seamos serios dunha vez. O único que presentou un proxecto serio, técnicamente viable e económicamente asustado, foi este goberno, o goberno da Xunta. Esa é a realidad, queran que queran negarlo. Esa iniciativa desta consellería, chegándose ao extremo que os socios de seu goberno, amigo, en Madrid, presionaron ao Colexo de Inxenieros Navais Galego para quitarlle legitimidade a ese valor e valor técnico a ese proxecto. Menos mal que os inxenieros galegos mantuveron a súa honorabilidade e dixeron que no a esa presión e seguiron avalando a nosa proposta técnica e a nosa proposta económica. Miren, aunque usted non poda comprender, probablemente dada a súa dificultad de base ideolóxica, este conselleiro e este goberno non van a cambiar de opinión, non vamos a cambiar de discurso, hombre, non. Mire, se demostramos aí fai tres meses que ese dique era técnicamente viable, o vamos a seguir facendo agora, hombre. O vamos a seguir facendo agora. Se demostramos fai tres meses que ese dique tiña rentabilidade, o vamos a seguir facendo agora. Eu non vou a cambiar o discurso, amigo. Non teño que demostrar a nadie nada. Teño só un compromiso que é con o goberno de Galicia e con os galegos. Señora Sestallo, chamo a orde por segunda vez, espero non ter que chamala por terceira vez. Señora Sestallo, sí, por conselleiro, siga. Somos, por contraposición, xentes en que confiar. Así que xa trasladamos e seguiremos trasladando o goberno de España, como dixo o presidente da Xunta esta mañán, e a SEPI, todo a nosa o noso apoio a ese dique flotante. O problema é que unos utilizan isto como un componente político, como solo unha teima política. Outros vamos a seguir traballando, aunque sea en silencio, para poder conseguilo. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Pregunta.